Boas a todos. É a primeira vez que estou aquí no Congreso da CIGA. Dobremente son, digamos que estou super contento de estar aquí. Primeiro por poder representar a Unión Sindical Suiza, a Federación, é dicir, o Sindicato Unia, polo cal traballo, e donde pois nos ocupamos de moitos galegos. Moitos galegos que, por desgracia, tiveron que abandonar o país e están aquí. O segundo motivo polo cal estou super satisfeito é de que estou aquí no Congreso da CIGA. O Congreso da CIGA do sindicato que realmente defende os traballadores e traballadoras da nosa terra. Un sindicato forte, mobilizador, como mencionou anteriormente. Suso Seixo falou antes do tema de migración. Pois sí, señor. Neste momento, que nos ia dir a nós que justamente os fillos, os netos dos emigrantes que marcharon nos anos 60, 70, 80, agora teñen que emigrar, mesmo cando están formados, porque neste país son incapaces de darlle unha oportunidade laboral. Para min tamén é moi importante estar aquí, porque teño que agradecerlle moito a CIGA. No ano 2014, o sindicato Unia levamos un caso de dumping salarial, justamente do señor que mencionou anteriormente o colega do sindicato LAB. Evidentemente, estamos falando de subcontratas do grupo Inditex, onde traballadores traballaban 60 horas por semana e pagándolle apenas 900 euros ao mes. É unha cousa increíble. Por iso é que justamente se fai tanto diñeiro e esta xente se aproveita desta situación. Quero agradecer a Mario, a Marcos e moitos máis da CIGA por terme botado unha man con información. É moi importante a colaboración entre os sindicatos a nivel internacional, sobre todo na transmisión de datos. Non que solamente se beneficie a eles, aos grandes empresarios, co tema da fiscalidade. Para min é moi importante ter eso en conta. Despois, falando no tema de enerxía eléctrica e todo eso, producción, pois mira, eu teño un parque eólico ao lado da miña casa e seguimos pagando o mesmo precio da luz. É unha cousa inconcebible que neste Estado se siga facendo iso e que na Galiza non teñamos unha tarifa eléctrica que é cousa que van conseguir en Euskadi. Pero para min, o máis importante que quería dicir é que se estamos unidos podemos conseguir moitas cousas. Un dos lemas do sindicato Unia é justamente o que estades aquí detrás, Xose, como exemplo. É o lema Uniti siamo forti, que en italiano significa unidos somos fortes. E se os traballadores están unidos poden defender mellor as súas, como di outros, condicións laborais. Por iso, tamén quero agradecer a título, pois, justamente a unión dos traballadores e o caso que últimamente puiden seguir pola prensa que foi das traballadoras de Berska que se mobilizaron e conseguiron evitar o traslado. Que mesmo Amancio Ortega ten moitos millóns, cando os traballadores están unidos non se pode facer nada contra eles. E o que quería dicir é que justamente estes grandes oligarcas que non fagan tantas esmolas, tantos regalos por aí adiante e que paguen correctamente os impostos como teñen que pagar os traballadores. Así podemos avanzar. Galiza, Ceibe, poder popular! Galiza, Ceibe, poder popular! Galiza, Ceibe, poder popular! Galiza, Ceibe, poder popular!